Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información. Hoxe é luns, día 28 do mes de xullo, e na radio e na televisión de Cerceda, pois imos a falar das novas da actualidade local. En concreto, recordamos que hoxe pararemos na Festa do Cochiño, como nos próximos días, onde teremos máis reportaxes, porque de novo volveu a ser un éxito de participación, incluso calculan que hubo máis xente, tanto no que era o xantar, nas carpas, como na parte musical, nas últimas horas da xornada. De eso imos a falarlles, de festas, pero tamén das actividades culturais e deportivas que dan xa esta semana para poder anotarse, remata a finais de semana. Lembramos tamén que o DNI se pode renovar aquí en Cerceda este próximo día 31, lembren que aínda quedan prazas libres. Falaremos de formación para coidar e coidarse para mulleres que ten aberto o plazo e tamén da oficina de rexistro clave que ten o Concello, a que poden acceder calquera veciño que desexe. Lembramos que tamén o próximo día 1 haberá recollida de lixo voluminoso porta a porta, é dicir, o vindeiro venres. A ITV de Maquinaria Agrícola está estes días no campo da Feira da Silva. O escritor cercedense Ramón Vilar presenta o seu novo libro este próximo venres tamén en Cerceda, na Biblioteca Municipal, e falaremos do bo momento no que se atopan agora as granxas de leite e de carne da nosa zona. Por último, en canto tempo, para mañán haberá xa melloría, espérase que vaya retirándose esa fronte que está pasando polo norte de Galicia e que poda haber xa máis claros e tamén subida lixeira de temperaturas. Como decimos, imos a comenzar falándolles da Festa do Cochiño, que foi a protagonista ao longo deste pasado sábado no noso concello. Un ano máis, unha nova edición desta festa multitudinaria, que ademais se viu beneficiada pola climatoloxía, donde o tempo acompañou e fixo que se pudera disfrutar de todo, tanto do parque acuático como do xantar, dos paseos, da socialización, puidose disfrutar incluso ata ben entrada a madrugada das festas verbenas, aínda que refrescou un pouco si se podía estar de xeito agradable. Unha xornada, insistimos, a da Festa do Cochiño, que comenzaba con bo tempo, comenzaba xa con moita xente situándose, colocándose, traendo pois xa o xantar, outra xente esperando ali a que comenzaran as pulpeiras, ao churrasco, o cochiño, a servirse as racións e, en xeral, pois xa moita afluencia dende primeiras horas da mañá. Xa estiveron amenizando todo o recinto o grupo San Martiño de Cerceda, de música tradicional galega, tamén Faíscas da Pontraga e a charanga Santa Compaña. Unha xornada a da Festa do Cochiño que cada vez congrega a máis xente, especialmente se o tempo é bo e, segundo os cálculos, volvéronse a superar, pois, por exemplo, a xente do xantar, con máis de 2.000 racións que se venderon a cargo de Juan Guerra, da súa empresa, co que ximos a escoitar tamén falar, e despois tamén foi moita xente que se achegou pola tarde, noite, para ver esas grandes orquestas que este ano cambiaban de localización, colocábanse no aparcamento superior do parque acuático, ali arriba, e tamén indican, os que ali puderon estar, os que estivemos, podemos comprobar que a xente estaba pois a favor desa localización que se fixo por mor da magnitude das orquestas, dos palcos das orquestas, e ali se congregou, houbo tirada de fogos de artificio e a xornada foi sin ningún tipo de altercados, tamén segundo nos comentaron dende a policía local. Nos imos agora a escoitar, en este caso, en principio, a os encargados de repartir toda esa cantidade de comida que a empresa de Juan Guerra, que el, Juan, e a súa muller Carmen falaban con nós. Neste momento está todo controlado, está todo funcionando, están servindo, cociñando churrasco, está todo en regla. Cando é o momento máis complicado? Igual aí por, non sei, polas 2:00 ou así, pero bueno, hoxe a xente ven vindo moi repartida. Sí. Quizá un día bo, non? Sí, é o día exquisito, non chove, está un día moi bo. Sí.
Sí. En canto número, Juan, de canta xente estamos falando esta vez, máis ou menos? Reservas andan 1000 e algo. Sin reservas, pues outros 1000 e algo. Temos suficiente para tanto? Bueno, hombre, aí está. Sí. Temos suficiente pulpo, churrasco, criollos de todo. Bebida, aquí non faltamos en nada. Non é como ter experiencia, non? Xa vos miraxedes moitas veces. Experiencia, sí, son 2 grados, sí, é verdade, sí. Estamos me contando, Carmen, que salides viñes do Apóstolo, vais para outro lado... Sí, sí. Mira, nós somos moi serios nos traballos. Me dixo un día un amigo de Santiago, eu estaba estresado que non podía máis comigo porque chovía, non entraban os coches, todos son problemas. E lle digo ao amigo, cago na leche, eu non durmo, eu estou... Dixo, a túa preocupación é a miña tranquilidade. Xa está. E nós estamos moi atentos ao traballo, que todo salga ben, e entonces hai notes que pasamos mala. Mentres non pasa o día, estamos aí moi atentos que non falle nada. A que hora calculades que acabaredes? Pois hoxe non sei pola noite, porque o ano pasado pola noite ainda houve xente para comer, sí. Tedes moita xente sentada, porque é algo que se preocupaba Juan, de que a xente este ben, cómoda e... Claro, sí. Cantas sillas podes ter? A ver, sillas hai acopladas solo para reservas 1430 ou algo así. Logo, aparte que nós poñemos, como se dice, libres, mesas libres, hai outras 200 ou 300. O sea, pues non sei, ahora mismo debe haber 1600 ou 1700, 1300, 1400, máis de 1600, 1700. Co que temos aquí arriba, libre, co que hai por ali abaixo, libre. Hai zonas libres. Canto persoal manexades? Non sei, estaremos por 26, sí, pero bueno, veo aí outra rapaza máis, sí. E veo o fillo, o tarmán do que había. Non, suficiente, está todo controlado. Además, como é autoservicio e se regula, nós se temos que ter camarero para servir, tendríamos que ter uns 40 ou 50 personas. Pero como é autoservicio, a xente ven, se lleva el vino, el pan, el churrasco e todo, nós non temos máis que servilo, somos Vos suficientes. como xefes podíades estar descansando, mirando, sin embargo estades... No, é imposible. Hai que andar aquí e ali, a ver... Mañana, domingo, iremos por aí de playa se podemos, e se non, ya veremos. E tamén tivemos a oportunidade de falar cas autoridades, en este caso de man do alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que se estaba ali pois intentando disfrutar da xornada, aínda que tamén estaba botando unha ollada a como estaba todo, como estaba transcurrindo todo, acompañado por outros alcaldes da Bisbarra e autoridades do noso concello, concelleiros, etc. Falou tamén con nós. Ilusionado, cansado, como estades? Bo día, de momento cansado non, porque acabo de chegar fai unha hora, pero o certo é que estou abareado non só coa presencia de persoas, senón coa atención mediática que a propia festa do Cociño xera. Non é unha festa con un caché turístico como teñen outras ao longo do territorio galego, pero o tirón popular está aí, non só en Cerceda, senón tamén na comarca, eu diría que incluso na provincia, como pouco. Hai máis de 100 carpas particulares ubicadas ao longo do paseo fluvial. Sigo dicindo que o segredo desta festa é que cada quen a disfrute á súa maneira. Hai ofertas particulares, como ven sendo a da cochinela, que ten moito éxito ano a ano, e hai 3 cabezas fundamentais no éxito. Unha é a parte gastronómica, con ese cociño, polvo e churrasco. Outra é a parte musical. Faíscas da Pontraga, Grupo San Martiño do Cerceda, que xa teñen por costume acompañarnos nestas datas, e tamén a Charanga Santa acompaña. Pola noite o colofón final coa actuación da orquesta La Misión e Olympus. Haberá variedade, tamén a presencia dos hinchables de 3:30 a 7 para os nenos e para as nenas, e despois está ese valor do entorno. O paseo fluvial, o xardín botánico e o parque acuático, que hoxe ademais con este tempo ten un gran colorido. Hai unha cuestión que se escapa xa dos dominios da administración e da política, que é a meteoroloxía, en boa medida. A meteoroloxía está acompañando, e cando a meteoroloxía acompaña nos meses de xullo e de agosto, o Parque Acuático do Cerceda é unha aposta segura en Galicia, e así o está demostrando nas cifras da presente temporada. Hai unha parte gastronómica que é importante, porque ao final a xente, polo que vemos, retiraron tickets, xa están os que levan a comida de casa, que é como unha romería, perfecto. Pero aquí non paran de vender racións tamén. Sí, xa en previsión estes días había máis de 800 encargadas, pero esa cifra non ten nada que ver, coa que sacada na propia xornada. E iso tamén é parte do que eu antes decía, que cada quen pode vir aquí e disfrutar da festa á súa maneira.
Recordarás que moitas veces se comentou que esta festa se iniciou a finais dos 90 e se escolliu o produto do cocho como se poidera haber escollido outro calquera. E pouco a pouco, sobre esa parte gastronómica, sobre esa parte popular, foi crecendo un conglomerado que nos fixo chegar ata o que hoxe somos, non? Pero o máis importante é que a festa se desenvolva dun modo sostible. Nese sentido, o traballo das forzas e corpos de seguridade do Estado tamén é moi importante. Cando chegamos a 5 díxitos na presencia de persoas, cando se superan as 10.000 persoas, que sen dúbida hoxe se van a superar aquí, ao longo do día, especialmente despois, cando veña tamén xente atraída pola propia oferta musical, a organización, a seguridade, iso que sempre digo das 3 S, saúde, sociedade e seguridade, son unha parte fundamental e nós tratamos nese sentido de estar tamén ben pertrechados. Non queda nada máis que disfrute tamén vostede desto, porque aparte de organizalo hai que disfrutalo tamén. Sí, é unha festa que adoito disfrutar en gran forma, non? En boa medida, de momento así está sendo, tamén acompañados aquí por presencia institucional de outros concellos, que hai sempre esa boa sintonía e agardemos que pase o día sen incidencias e que a xente poida disfrutar moito. Pois na xornada de mañán seguiremos escoitando e mirando reportaxes da Festa do Cochiño. Tivemos a oportunidade de falar con veciños, moitos veciños en diferentes carpas que nos comentaban o que estaban facendo, o que iban a xantar, como estaban pasando. Pero eso será na xornada de mañá. Deixamos atrás a Festa do Cochiño para falar en este caso de máis festas previstas no noso concello para os próximos días. Falamos da Quinta Romaría do Agro de Rodís, Quinta Romaría do Agro de Rodís, que será este próximo sábado, día 2 de agosto. Comenzará ás 12:30 con unha sesión vermú e co DJ Carreira Sound. A partir das 2 hai un gran xantar coa pulpeira Luis Guerra de asociados e tamén vai a ser ese xantar para asociados e amigos do Rodís. En este caso, os precios para os asociados é de 10 euros, para os non socios de 42 euros, nenos e nenas de 12 a 7 anos 20 euros. Eso para os non socios. A venta de tickets estará aberta ata este próximo xoves 31 de xullo. Logo polas tarde, ás 5, hai entrega de premios Compromiso coas Raíces, ás 6, sorteo espectáculo, ás 7 da tarde, actuación musical de JC Music, e a partir das 9, sesión fin de festa co DJ Carreira e amigos. Haberá carpa no campo do Agro de Rodís, todo organizado polo Rodís Fútbol Club e a Asociación Cultural Carballo Jordo. Deixamos atrás as festas, falamos agora das actividades culturais e deportivas e tamén de informática, porque ao longo do que resta da xornada é o prazo que teñen para anotarse a estas actividades de cara á próxima temporada e actividades que, insistimos, poden anotarse. Hai deportivas, actividades de lecer, actividades de informática para adultos, para xóvenes, para tanto en Cerceda como na Silva, varias destas actividades. Se alguén quere anotarse e inscribirse nelas, lembren que ten esta semana para facelo. Pode facelo presencialmente na planta baixa, no rexistro da Casa do Concello, polas mañás de 9 a 2, ou pode facelo pola sede electrónica en www.cerceda.org. Aí tamén pode facelo e anotarse. Lembren que esta semana remata o plazo. Tamén este vindeiro mércores día 30 de xullo, este mércores 30 de xullo, se pode renovar o DNI aquí en Cerceda. Os axentes da Policía Nacional van a estar con unha unidade móvil para realizar este trámite, a de renovar o DNI ou tamén o pasaporte, se así o precisan. Decir que aínda queda algunha praza libre por se alguén quere aínda sumarse a renovar o DNI en Cerceda, sin ter que achegarse a outros lugares. Será este vindeiro mércores para elo. Para reservar plaza teñen que achegarse a planta baixa do Concello e as oficinas da Policía Local. A Mancomunidade de Ordes organiza a terceira edición do programa Ter en Conta, dirixido a mulleres coidadoras. As actividades son gratuitas e as participantes poden elixir o horario e o lugar que máis lle conveña con independencia do seu concello de residencia. O programa, que está cofinanciado pola Xunta de Galicia e a Unión Europea, está impartido por Andaina Pro Saúde Mental de Ordes e será exclusivamente para mulleres coidadoras. Se falará do autocoñecemento, da regulación emocional, da xestión do tempo, da relaxación ou da risoterapia. As sesións son en todos os concellos da Mancomunidade de Ordes. En Cerceda, no noso, xa comeza este próximo xoves, día 31 de xullo.
pola mañán, dende as 9:30 ata as 11:30 no viveiro de empresas de Cerceda. Logo terá continuidade os días 7, 21 e 28 do vindeiro mes de agosto e o 4 e 11 de setembro. Se queren ter máis información ou inscribirse, poden chamar ao teléfono de a Mancomunidade de Ordes, que é o 981 68 21 08, ou por correo electrónico na dirección fin.mancomunidadeordes.gal. O Concello de Cerceda dispón de unha oficina para rexistrarse no rexistro clave que ten a Administración Xeral do Estado. A oficina Rexistro Clave que ten o Concello de Cerceda está emitindo credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención da identificación clave se realiza de xeito presencial nunha oficina do Concello, así evitando desplazarse fora de Cerceda. Calquera persoa que así o desexe pode obter de modo presencial o número clave, a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais. Tan só, achegándose ao Concello, un empregado público verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde chegará a SMS de benvida a este sistema clave, que é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade do certificado digital. Cambiamos de tema, falamos da recollida de lixo voluminoso, porque o Concello de Cerceda organiza os últimos venres de mes a recollida de lixo voluminoso porta a porta para que os veciños podan depositar preto dos seus domicilios aquel lixo, aquel residuo que non pode ir nos colectores habituais polo seu tamaño, polas súas características, e que non o podan levar, por exemplo, ao punto limpo. Vai a ser o último venres de mes, pero como o último venres de mes foi o pasado 25, que é festivo, agora se trasladou para este próximo venres 1 de agosto, recollida de lixo porta a porta. Ten que depositar o lixo o día anterior, antes das 7 da mañán. Non está permitido depositalo con varios días de antelación. Poden facer uso deste servicio se chaman os teléfonos da empresa concesionaria, que é o 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 167 131, indicando o lugar e a cantidade de lixo que van a depositar. Cambiamos de tema. A ITV de Maquinaria Agrícola está estes días no campo da Feira das Nenas da Silva. Van a estar ata o próximo xoves, día 31, hasta este xoves que ven, van a estar polas mañáns e polas tardes. O último día, o 31, só estará pola mañán. Aínda quedan citas. Se alguén quere pedir cita previa, pode chamar ao teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. Lembren que a unidade móvil de inspección de maquinaria agrícola está estes días no campo da Feira da Silva. Falamos agora do escritor cercedense Ramón Vilar, que publica un novo libro que vai a presentar no noso Concello este próximo venres, día 1 de agosto, ás 8 da tarde, na Biblioteca Municipal de Cerceda. A súa nova obra é Nos estamos ben, non? Que é unha obra publicada por Espiral Maior, que contén preto de medio cento de textos que unen o xornalismo e a literatura. A obra xa se pode mercar nas librerías de toda Galicia. Xa tivo unha primeira presentación na Praza do Libro de Carballo. Ramón Vilar Landeira, veciño de Cerceda, de Rodís en concreto, que é licenciado en Filoloxía, que exerce como profesor en este caso de Lingua e Literatura, no ensino secundario, xa publicou outros libros como é Os televisores estrábicos no 2014 ou Un peixe no parqué no 2019. Falámoslles agora de axudas para mulleres emprendedoras e empresarias. A Consellería de Promoción e Emprego da Xunta de Galicia convocou unha nova axuda chamada EMEGA para o fomento do emprendemento femenino, dirixido a mulleres emprendedoras que queiran, en este caso, acadar axuda para, a través de varias liñas, pois mellorar a súa actividade para conciliación, etc. As axudas EMEGA se poden solicitar a través da Xunta de Galicia, a súa sede electrónica, ou poden pedir axuda tamén no Concello de Cerceda, na Oficina de Promoción e Emprego que dirixe Belén Viqueira. Tamén lles falamos do agro, en este caso do gando, do bo momento en que se atopan as granxas de leite e de carne.
Un bo momento para a produción leiteira na zona, que se están firmando contratos para vender o leite por máis de 50 céntimos o litro. É das mellores, en este caso, cifras dos últimos anos. O máis probable é que no vindeiro mes de agosto o precio ese xa prácticamente común en todas as granxas, aínda que delo dependerá tamén das calidades do leite e tamén da cantidade. O mellor desta situación é que os novos contratos son os produtores que tiñan un precio de leite máis baixo, os que están vindo agora como se incrementa en maior proporción os seus ingresos. Así, os maiores incrementos que se están registrando corresponden aos gandeiros que tiñan menor capacidade de negociación, o que colabora tamén a equilibrar a situación do sector e a subida do precio do leite que ven acompañada de unha baixada dos costes que se está estabilizando o valor das principais materias primas e nos próximos días xa se conta con que sigan baixando, especialmente a soja. Así, producir cada litro de leite sale máis barato que fai, por exemplo, un ano, o que provocou un notable incremento dos beneficios. O precio dos becerros se multiplicou. Fai menos de un ano, no mercado pagábase a 5 euros o quilo da carne, en tanto que agora se ofrece en 7 ou 8 euros, o que supón un aumento de case un 40%. Está afecto directamente ás gandeirías que teñen rubia galega, que están vendo como os seus ingresos aumentan de xeito notable, mentras que os seus costes se reducen pola baixada do precio dos concentrados. A alimentación que os animais é o principal gasto que teñen as granxas. Os produtores de leite tamén están beneficiándose desta situación. Os tenreiros de raza frisona, que fai un ano se vendían apenas por 100 euros ou menos, se cotizan agora por 350. O que respecta ás vacas que non podan xa producir, tamén se notou unha maior demanda. O precio do quilo, hai unha gran demanda de reses gordas de moito peso. Se trata dunha situación prácticamente a nivel mundial para a fabricación de alimentos procesados. Xa rematamos co tempo. Mañán teremos unha xornada que quedará máis influenciada xa co anticiclón centrado no norte das Azores, con réximen de ventos de nordés. Mañán agardamos ceus pouco anubrados ou despexados en xeral. Agás no terzo norte, onde van a predominar algunhas nubes máis baixas ou compactas a primeiras horas dos días, pero que irán despois remitindo. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso ás mínimas, mentras que as máximas terán un lixeiro ascenso, apenas significativo. Os ventos soprarán moderados do nordés, con algún refacho de fortes no litoral atlántico. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo. Mañán voltaremos agudos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, en a redacción e quen les falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.